Tamén Lousame realiza a posta a punto de sendeiros e zonas visitables do municipio ante a chegada do bo tempo, prevendo a chegada de visitantes e tamén da veciñanza aos atractivos da zona, como é o caso do Mirador da Muralla ou rutas de sendeirismo. O Concello realiza a posta a punto destes entornos. O Concello de Lousame pon a punto os sendeiros do municipio ante a chegada da primavera. Neste momento, trabállase na limpeza e desbroce de varios sendeiros, como é o caso do sendeiro que une Porto Bravo e a Filgueira, onde as brigadas municipais desenvolven estes días limpeza e adecuación da zona deste camiño e tamén da ponte medieval, paraxes de natureza que atraen os turistas e tamén aos veciños e veciñas que buscan a tranquilidade e a práctica do deporte. De cara á primavera ou despois en tempos de Covid, que a xente necesita espacios para camiñar e para facer vida ao aire libre, estamos facendo un esforzo en limpeza de sendeiros que se poden transitar ao longo do noso territorio. Recentemente abriu un tramo en que os traballadores de deportes e tamén voluntarios e traballadores do Concello estuveron adecentando que vai hasta a Filgueira dende Porto Bravo. En Berrimes, concretamente, onde tamén se atuou na ponte antigua que hai ali, recuperándoa, tanto o espacio como a vegetación que o circundaba e o absorbía. Está señalizada. Outra das zonas que serán obxecto de mellora é o Mirador da Muralla. A Xunta de Galicia xestiona a realización dunha actuación de mellora dos accesos e ampliación do aparcamento do Miradoiro, que axudará a descongestionar a zona en momentos de afluencia de xente a este espazo. O Miradoiro inaugurado a comezos do 2020 converteuse nun reclamo para excursionistas e sendeiristas. Decir que hai moitas visitas ao Mirador da Muralla, que se presentou ese proxecto fai tempo e se fixo a primeira parte, que a decentamento do Mirador, aquela plataforma que nos avanza sobre todo o que é o val que vai hacia Rianxo, hacia Lousame e tamén as vistas hacia Santiago. Hai que completalo, os accesos son as pistas de monte e estiven recientemente na Consellería de Medio Rural e dende ali están facendo as xestións para non sei se vai dar tempo este ano ou o que ven, os accesos e un pequeno aparcamento para non haber os atascos que se producen durante, sobre todo, a época de primavera e estival, e incluso en outono. Traballando no tramo do Camiño de Santiago e tamén na variante de Tosos-Soutos, atópase tamén imerso o Concello. Tratarase de facer novas pasarelas nestas zonas. A próxima semana, o Departamento de Deportes comezará a traballar na elaboración de rutas e andainas para esta nova temporada. Estamos contentos de que a xente nos visite, que nos coñeza, e o que temos que tratar é de tamén dar alternativas de outras sendas. Está do río Vilacova San Xusto, que seguiremos coidando. Estamos traballando tamén no tramo do Camiño de Santiago que pasa por o noso territorio e que tamén e a variante de Tosos-Soutos. Estamos traballando estes días nela para que había uns puntos que estaban sin desbrozar e tamén algún sitio en que hai que facer algunha pasarela. Estamos traballando aí tamén para ser unha alternativa máis. Están traballando en deportes, teremos unha reunión co concelleiro e cos técnicos para a semana que ven para organizar xa andainas por esa parte do noso territorio, logo por tramos do camiño, como se queren organizar para darlo a coñecer e para camiñalo. Un camiño existe se se camiña. Dende o Concello de Lousame amósanse encantados de recibir visitas ás zonas naturais e aos sendeiros e rutas que hai no municipio.